Como sabedes, acaba de ter lugar a Comisión de Facenda, na que o Goberno aprobou en solitario a desestimación das alegacións presentadas ao orzamento municipal. Ben, desde o BNG queríamos facer unha valoración desta comisión, porque en primeiro lugar queremos sinal en primeiro lugar que nos amosamos absolutamente escandalizadas pola resolución das reclamacións en tempo récord. En 48 horas desde que presentamos as alegacións, o Goberno municipal deulle tempo a dicir que non a todas as nosas propostas, e só 24 horas desde que rematara o prazo de presentación das reclamacións. Isto demostra que esa vontade de diálogo do Goberno municipal se limita exclusivamente a unha manifestación verbal, pero en ningún caso a nada que teña a ver coa súa vontade real. Estamos tamén escandalizadas porque na resolución das reclamacións o que se nos di é que as cousas que propoñemos non se axustan ás causas taxadas pola lei e que, polo tanto, aceptalas ou non é unha cuestión de oportunidade política. Pois a verdade é que para nós, para o BNG, dá que pensar que o Goberno municipal non crea que é oportuno políticamente, por exemplo, destinar 600.000 euros a complementar a partida da renda social municipal ou destinar 250.000 euros ao plan de accesibilidade para as persoas con diversidade funcional, 700.000 euros para acondicionar o polígono da Grela, 50.000 euros, por exemplo, para que se construa ou para que ese carril bus anunciado en reiteradas ocasións sexa unha realidade, ou, por exemplo, destinar unha partida para devolver o que son os servizos sociais aos barrios, as axudas tamén por valor de €500.000 ao pagamento do servizo de axuda a domicilio, ou as diversas partidas que propoñemos nas nosas reclamacións para a dinamización económica da nosa cidade. A verdade é que é un escándalo, como dicimos, que tardasen única e exclusivamente 48 horas en resolver esas reclamacións, en desbotalas, en botalas ao lixo, e, como digo, 24 horas despois nada máis de que rematase o prazo. Ademais, hai unha cuestión que foi comentada na Comisión de Facenda, que é que as presentamos o penúltimo día de prazo. Pois a verdade é que o penúltimo día antes de que rematase o prazo. A verdade é que os prazos están para iso, para que a xente teña marxe para presentar esas reclamacións, e a verdade é que o que nos alucina en materia de prazos é que o Goberno tivese un mes para resolver estas reclamacións e utilizase tan só 24 horas para botalas ao lixo. E o que máis, aínda para máis inri, pois o que nos chama a atención é que a Concelleira de Facenda, despois da Xunta de Goberno local, diga que está de acordo con algunha das nosas propostas, pero que, claro, que non as aceptan. Pois non se sabe moi ben por qué, porque tampouco explicaron os motivos reais polos que non o aceptan. Non sabemos realmente se é que non se queren comprometer a este tipo de iniciativas, que, por certo, moitas delas responden ao seu programa electoral, ás súas promesas ou a compromisos posteriores, como pode ser a cuestión da consulta dos terreos portuarios. A verdade é que son eles os que van ter que dar explicacións á cidadanía de por que non aceptan estas reclamacións, porque desde o BNG xa anunciamos que imos facer unha campaña pública, imos anunciar ou imos facer público a todas as entidades deportivas, a todo o tecido asociativo, pero tamén nos barrios, imos informar de que non se aceptaron estas reclamacións e de que o Goberno non ve a oportunidade política en investir, por exemplo, en barrios como San Pedro de Visma, como pode ser as Xubias, como pode ser Palavea, etcétera, ou a Sagrada Familia, por exemplo. Entón, imos informar e eles terán que dar explicacións á cidadanía de por que denegan estes investimentos e estas reclamacións.
o argumento é que non se corresponde coas causas marcadas por lei. Sí. Pero logo poderían eles incluir... Perfectamente, porque xa se ten feito nos outros dous orzamentos aprobados en pleno, no que ten habido reclamacións do Partido Popular e do Partido Socialista, que se ten negociado na propia Comisión de Facenda a inclusión desas reclamacións, e precisamente por cuestións de oportunidade política, non? Entón, non é unha justificación realmente lóxica, nin que teña coherencia co que ten acontecido neste Concello, pois hai nada, non? Nestes últimos anos. Eles teñen a posibilidade de aceptalas, e outra cousa é que non queiran, ou que pois, agora mesmo lles corra moitísima prisa aprobar o orzamento cando pois para iso teñen que ter aprobado moito antes, non? En principio, os orzamentos non poden ir a este pleno, non? Ordinario. Sí, vai xa a este pleno ordinario. Por iso, eles, de feito, o sea, acabou o prazo o 24, non? O 24, ben, na Xunta de Goberno local xa deste... non, sí, deste ventres aproban a desestimación e xa o propio ventres convocan a comisión para este mércores para xa levalo a pleno. Claro, ten moitísima presa para aprobalo cando realmente o lóxico teria sido que se aprobasen con tempo para poder resolver as alegacións con ese mes de prazo, etcétera, etcétera, non? Que máis asuntos levades o pleno xa aproveito? Nos imos facer 3 preguntas orais como sempre. Unha delas para saber que proxecto ten o Goberno Municipal para o transporte público colectivo da nosa cidade. Sabedes que declararon unha caducidade da concesión, que teñen que sacar a concurso novamente. Non sabemos nin cando, nin como van a sacar a concurso esa concesión. Non sabemos se teñen xa o proxecto de reordenación de líneas, non sabemos absolutamente nada, non? Nin cando van a implantar o carril bus, nin absolutamente nada, non? Sobre ese tema. Entón, bueno, pues recurrimos a pregunta oral en pleno. Logo vamos preguntar cando se vai executar a descentralización dos servizos sociais municipais. Recordades que co Partido Popular se sacaron os servizos sociais dos barrios para metelos en 3 puntos da cidade. Nos procuramos ou instamos sempre o Goberno a que descentralizar eses servizos sociais, que volveran aos barrios. Eles dixeron que iban facer, pero estamos a un ano e medio de que remate o mandato e aínda non se executou iso. Prometeron no Dillotí de Labañón, que sería en Labañón, no primeiro barrio, no que se faría iso, e de momento non sabemos absolutamente nada tampouco. E tamén levamos, por certo, unha alegación nese sentido que desestiman tamén. E logo unha pregunta sobre a consulta dos terreos portuarios, a consulta pública, non? Porque o que vemos é que se quere sustituir esta consulta pública a que se comprometeu o Goberno cunha moción no pleno consensuada, ademais, coa Comisión Aberta en Defensa do Común, e quere sustituílo, como digo, polo foro en Palexco, non? Nos estamos rotundamente en contra desa sustitución, é dicir, pode existir ese foro, ninguén di que non, pero en ningún caso pode ser sustitutivo desa consulta pública, porque nos foros, e isto eu creo que o Goberno Municipal da Marea Atlántica tiña que telo moi en conta, participa quen participa, é dicir, a xente que ten traballos precarios, que traballa hasta as 11 da noite, etcétera, etcétera, non pode participar neses foros. A maior parte das mulleres non participan neste tipo de foros, non? É unha realidade obxectiva isto, non? E unha consulta popular, ao final, sí que permitiría unha maior participación da xente, non? Porque sería acudir, pois, como nunha elección, nun comicio habitual, onde houbese un censo, onde houbese unha urna, onde as persoas se identificasen e pudesen participar con moitísima máis apertura, non? En foro non deixa de ser pois, un espazo moitísimo máis pechado, con unha significación moi relativa, non? Porque xa digo que participa quen pode, non quen quere sempre nos foros, non? Esas son as 3 preguntas que levamos. Imos levar tamén 2 mocións a pleno. Unha vai ser sobre o xulgado de violencia de xénero, que sabedes que por causa de que o titular
do xulgado de xénero vai ir a un curso de formación, resulta que o xulgado de violencia de xénero, o xulgado específico, onde hai persoas formadas especificamente para tratar estes casos tan graves, está pechado por esta causa. O goberno galego di que é porque non hai orzamento. A nos parecenos unha auténtica vergoña que o goberno galego deixe tiradas as vítimas de violencia de xénero desta maneira. Os casos destas mulleres van ter que ser tratados polos xulgados de garda e, polo tanto, vanse acumular aos casos que xa levan eses propios xulgados e que vai ser levado por persoal que non está realmente formado, por xulgados que non teñen a configuración axeitada para tratar este tipo de casos, e a verdade é que nos parece un escándalo e creemos que o Pleno do Concello da Coruña se ten que manifestar rotundamente en contra desta cuestión. Logo nos lamentamos dos crimes, nos lamentamos de que xente con mulleres son asasinadas por homes que xa teñen as súas sentenzas ou que xa teñen as súas ordes de afastamento, etcétera, etcétera. E todos nos preguntamos que por que si todos estamos de acordo con que ten que desaparecer a violencia machista, por que sigue existindo? Bueno, pois tamén en parte sigue existindo porque hai un goberno galego, hai unha Xunta de Galiza e un Partido Popular que non fai o posible para loitar contra estes crimes, para loitar contra estes criminais, que son os agresores machistas. E outra moción sobre unha ILP que se vai anunciar agora mesmo contra a eucaliptización de Galiza e pola diversidade forestal dos montes en Galiza. Entón, imos presentar unha moción para que o Pleno e o Concello da Coruña apoie esa ILP.